Os comuneiros de San Isidro de Posmarcos, na Pobra do Caramiñal, están desesperados polos ataques do lobo no seu gando. Denuncian que nas últimas semanas perderon 15 xatos e reclaman medidas urxentes para protexer o rabaño. Son os restos do último pucho que apareceu devorado no curro das Canizadas. O seu propietario non ten dudas de que foron os lobos. O jueves, un compañeiro meu, ás 8 da tarde, lle berrou a 2 que estaban atacando a un pucho aí abaixo. E o meu fillo despois grabou 5. A este non deu tempo nin a rexistralo porque só tiña uns días, ao igual que os outros 15 xatos atacados nas últimas semanas. Topas unha vaca cun pucho hoxe, ves, viernes ou sábado, xa non está. Ese tiña 2 días, e está comendo os pequenos, porque canto hai pequenos non come os grandes, cando acabe cos pequenos vai aos grandes. No inverno xa ten matado algunha besta. A impotencia medra entre os gandeiros. Cada xato que morre, din, é un golpe no ánimo e no peto. Os xatos valen pouco, pero dentro de 5 ou 6 meses que estamos traballando esperando para xuntar algo, para pagos, e para o traballo que realizamos, é imprescindible, non se sabe. Agora o pucho valía 200 ou 100 euros, pero dentro de 5 meses valía 500 ou 1000. Din que sempre houbo lobos na zona, pero cren que os ataques medraron nos últimos tempos, axudados polo abandono do monte. Por iso, piden que as administracións competentes tomen medidas canto antes. Se tiñan que mirar de brosarnos, facer queimas controladas, e mirar de dar abatidas ou facerse cargo de algo. Medidas que para estes comuneiros permitirían recuperar a convivencia entre o gando e a fauna salvaxe nestes terreos que rodean o mirador da Curota.